Bueno, en primeiro lugar, tranquilidade para todas as mulleres víctimas de violencia machista. Quero dar a primeira mensaxe e pido tamén que contribuamos a dar tranquilidade e serenidade ás víctimas de violencia machista. En segundo lugar, se houbo erros e irregularidades no funcionamento das pulseiras, eu coido que debemos de ter unha pequena investigación ata onde seña para saber democráticamente que pasou e se houbo riscos ou algo semellante, as víctimas, dende logo, deben de ser, como todo en dereito, resarcidas. Por tanto, tranquilidade, serenidade, pídolle a todas, os actores políticos, non? Que axudemos a xerar tranquilidade e, dende logo, como a todo, é dicir, se hai algo que non funciona ben, exploremos que foi o que fallou e se algunha víctima tivo algún dano, dende logo, ten que ser reparada.